Boa tarde a todos e benvidos á última sesión do mes de deseño organizado polo Gaiastec. En esta última sesión vamos a ver como deseñar publicacións para redes sociais, sobre todo para Instagram, utilizando a ferramenta online canva.com, que xa é, hoxe en día, unha ferramenta moi popular pola sinxeleza do programa en sí e súa compatibilidade, porque é unha aplicación nube, é dicir, que a utilizamos a través de internet, no noso navegador. Canva tamén ten versións para móvil, tablet, pero empezou sendo unha aplicación para navegador web. Esa é a versión na que nos vamos a centrar hoxe, na versión web de Canva. Vamos tamén a ver unha serie de nocións e conceptos de deseño gráfico para que as vosas publicacións se basen cunha base sólida de deseño. Despois vamos a ver recursos online para alimentar eses deseños, como poden ser diferentes tipografías, iconos, gráficos, vídeos. Vamos a ver diferentes recursos, incluso paletas de cores, donde ver inspiración. E por último vamos a ver exemplos prácticos de plantillas en Canva para diferentes publicacións, para diferentes estilos e para diferentes tipos de comunicación. Vamos a comezar presentando un pouco canva.com, que esta é a súa web cando entramos, que nos presentan un pouco o funcionamento do programa. Se estivestes na sesión de vídeo, sabemos un pouco Canva e as súas nocións. Tamén Journal.ly é un pouco parecida, é dicir, trátase dun editor en liña de drag and drop, é dicir, podes mover elementos na mesa de traballo e modificalos co ratón, arrastrando e soltando elementos. Ese é igual que Elementor, como vimos, igual que outros editores como os de vídeo. É o estándar cara a onde se dirixe no futuro o deseño, é dicir, aplicacións online baseadas nesta tecnoloxía. Para registrarse en canva.com, para poder empezar a usalo, hai tres opcións. Unha é a opción Canva gratis, que é a que vamos a ver hoxe, que ten todas as opcións incluídas. Un Canva versión profesional, que, como veremos, ten algunhas opcións extra que se lle vai a dar un uso profesional á ferramenta. É moi útil, pero non ten nada que non teña, por exemplo, Illustrator. Pero se comezades con Canva, versión gratuita, os queredes pasar, pois sí que é unha boa opción. E despois xa a versión máis profesional sería Canva para equipos, xa cando é un estudo de deseño ou moita xente usando Canva a vez para compartir os proxectos e compartir os deseños. Cal é o precio de Canva se queres pagar o Premium, que é unha pregunta que sempre xorde nestas sesións? A versión profesional costa 110 euros o ano por persoa. Se llevades a dar un uso intensivo a Canva e a vais a utilizar como ferramenta única de deseño, é unha ferramenta moi barata para o que realmente ofrece para unha persoa. Xa é algo máis caro para equipos, pero tamén ten outras opcións. Basicamente, a diferencia de pagar ou non pagar o Premium é que o Premium ten máis plantillas, máis opción de plantillas, ten algunha función extra, como formatos de imaxen ou eliminar fondos, ten algunhas opcións extra e tamén o tamaño que nos reserva Canva na nube. Na versión gratuita temos 5 GB de espacio e na versión Premium 1 TB, que é bastante espacio en comparación co gratuito. Isto é realmente a gran diferencia, o espacio que nos reserva Canva, é dicir, que isto limita o número dos nosos deseños. Canva non funciona como Journal, teñemos creacións ilimitadas. Canva vai por espacio, é dicir, podemos ter
4 vídeos que xa nos ocupen 5 GB, e aí xa non poderíamos facer máis, ou podemos ter 200 publicacións de redes sociais e facer 1000 máis, porque aínda non chegamos ao límite de espazo de Canva. Esa sería a gran diferencia. Cando vos quedes en espazo en Canva e querades seguir utilizando sen borrar nada, pois aí sí que sería recomendable plantexarse pagar a versión profesional, Canva Pro. Vale, unha vez registrados en Canva, que pode ser cunha conta de Google, unha propia de Canva, ou outras opcións que dá, vamos a ver un panel deste estilo. Neste panel, que é o noso dashboard, o escritorio, xa nos fai unha suxerencia de que diseñamos hoy. É dicir, aquí temos un buscador que di no teu propio contido en Canva, é dicir, en todos os proxectos que vamos a crear, e temos diferentes temáticas para crear. Esa nos vai a ofrecer diferentes plantillas para editar. No primeiro botón, no para ti, vai a basearse nos deseños que xa vamos facendo para ofrecernos outros similares, non? Se ve que estamos facendo un tipo de temática ou diseño dun estilo, xa nos ofrece similares. E temos aquí vídeos, redes sociais, formato de impresión, como postais, tarxetas, incluso agora a opción de facer sitios web, ten máis opcións, que son cousas que van engadindo a maiores. Hoxe vamos a centrarnos na opción de redes sociais, que é máis ou menos o que un usuario que ten un pequeno negocio en internet ou unha persoa que quere darlle un empurrón ao seu contido pode necesitar. É dicir, post enfocados a diferentes redes sociais que se veñen preparados. Aquí, en popular, xa vamos a ver diferentes opcións, estilos, por exemplo, historia de Instagram, un post para Instagram, unha portada de Facebook. Xa vamos a ver diferentes plantillas que nos vai a ofrecer Canva. Vamos a aquí, a parte de baixo, xa ven máis polo miúdo cada red social. Por exemplo, Instagram xa tedes un post cadrado, unha historia, un anuncio, un reel, un post animado. Facebook hai diferentes estilos, para LinkedIn. Estas son as 3 principais plataformas hoxe en día na que vamos a publicitarnos. Hai outras plataformas como que non están aquí como plantillas, como poden ser Twitter ou outras redes sociais que non teñen plantillas propias, porque normalmente van a compartir a plantillas con Instagram, por exemplo, ou Facebook. Twitter funciona o formato cadrado, por exemplo. Vamos a poder utilizar a mesma publicación en outras diferentes. Non quere decir que isto só valga para Instagram ou para Facebook, podemos utilizarla. Que pasa? Cando aquí fala de historia para Instagram, xa vai cun tamaño adecuado para a historia de Instagram. Un post de Instagram cadrado, 1080 por 1080. O anuncio, tamén ven con diferentes tamaños que saben que é o que nos dá Instagram como obligatorio para poder facelo. Por exemplo, en Facebook ten outro tamaño. Un post de Facebook horizontal non o podemos meter en Instagram, pero vai a quedar peor porque non está optimizado o tamaño para esa plataforma. Esta é a diferencia. Unha portada dun evento para Facebook ten un tamaño, cada elemento dunha rede social ten o seu tamaño predefinido. Canva xa nos dá eses tamaños. Aquí no menú de Canva, cando entramos, aparte de as plantillas que nos aparecen aquí, xa temos o buscador de plantillas.
que aquí xa ten dividido por temáticas os diferentes plantillas que ofrece, moitas que están, por exemplo, vinculadas a eventos que hai no ano. Cando é a época de Nadal, aquí vai nos ofrecer moitas plantillas relacionadas co Nadal. Cando é nesta época que xa se vai aproximando o verán, xa nos vai aparecer, por exemplo, carteles de festivais de música. Ainda hai algún de inverno, os que aparecen todos regularmente, cumpleanos, graduacións, o día do cáncer de mama, o día do cambio climático. Canva, segundo as búsquedas que fai a xente, xa vai ofrecendo, según a época do ano, diferentes plantillas. Incluso vale como recordatorio de, teño que facer un post, pois recordando que o verán xa está aí, pois xa te lembra Canva. Despois hai diferentes plantillas que van ofrecendo, que isto vaise, digamos, optimizando o resultado das plantillas segundo os deseños que vayamos facendo, as nosas búsquedas. Fixen un deseño de proba que utilizaba o primeiro este tipo de estilo, e agora ofréceme diferentes plantillas seguindo ese estilo. Despois hai tendencias cerca de ti, é dicir, en España, neste caso, son plantillas que son populares en España agora mesmo. Isto é moi importante porque no deseño gráfico, segundo o país, pode cambiar moitísimo o estilo do deseño gráfico. Non é o mesmo comunicar para un público nórdico, por exemplo, en Europa, que para un público español. As plantillas de Canva tamén están pensadas niso, na nosa localización. Depois temos novidades e agora incorporaron documentos tamén, é dicir, Word, diferentes estilos de documentos con diferentes plantillas. Aquí tamén temos posts para Instagram, plantillas de documentos, plantillas para historias de Instagram. Aquí hai diferentes temáticas que podemos ir visitando. Por se non temos, por exemplo, unha idea, temos unha idea de que queremos publicar contido en Instagram, por exemplo, pero o estilo non o temos moi claro aínda. Esta páxina, a de plantillas, vai nos axudar pois a alimentar un pouco a nosa inspiración. Por exemplo, de logos, temos aquí diferentes plantillas, diferentes estilos, diferentes cores, paletas. Aquí podemos ver un pouco que estilo nos gustaría para o noso logo, como é este exemplo. Aquí temos redes sociais, que é un pouco o que vamos a ver hoxe, que é o que busca un pouco a xente en redes sociais. Vamos aquí a pestaña de redes sociais e saben como categorizado o máis popular. O máis popular son os posts de Instagram, con moitísima diferencia, seguido das historias. En canto a diseño, despois os reels, que son os vídeos, como sabemos, é un pouco diferente. Pois sería en orden de popularidade, aquí está ordenado. Instagram sigue sendo a rede máis popular. Despois estaría Facebook, pero Facebook é máis como un complemento a día de hoxe a Instagram. E o contido que seremos para Instagram, se o vemos oportuno, podemos adaptalo para Facebook. Depois temos outras, por exemplo, o post de Twitter, que está no último lugar de popularidade, pero porque comparte moito con Instagram. Vamos a ir, por exemplo, nas plantillas de post de Instagram, sabemos aquí moitos tipos de plantillas diferentes. É dicir, en Instagram, cando vamos navegando, é moi típico ver un montón de plantillas, un montón de publicacións que son precisamente plantillas de Canva. Este tipo de plantillas, este tipo de mensaxes, ou algunhas deste estilo, ou así, son plantillas de Canva. Por eso teñen ese estilo tan homoxéneo moitas veces, porque utilizan plantillas. Este estilo de publicacións, este estilo,
pois as cores, son plantillas de Canva. E aquí podemos ver un pouco as diferentes plantillas. Por exemplo, podemos ver que nos gusta para o noso negocio este tipo de post. Podemos marcalo como favorito. Isto o que vai a facer é que cando nos ofreza plantillas diferentes, vai nos a ofrecer plantillas deste estilo. Para ver unha plantilla, simplemente temos que facer clic na plantilla e xa vemos en grande. E para utilizala hai que facer outro clic na plantilla ou personalizar esta plantilla. Aquí vamos a ver contenido similar dentro do estilo de esta plantilla. Temos aquí un montón, ou explora máis incluso. Cando lle damos clic a utilizar a plantilla, sempre se vai abrir nunha pestaña nova, para poder traballar ben con esta plantilla, mantendo aquí o resto de plantillas. Podemos abrir diferentes plantillas a vez. Por exemplo, gústame esta, pero un pouco sosa, non ten imaxe nin nada. Pero o que me gusta é o texto. Vale, pois quero xuntalo con esta plantilla. Ahora vamos a ter dúas plantillas abertas. Podemos traballar en diferentes pestañas do navegador con diferentes plantillas. Vamos a centrarnos ahora mesmo nesta plantilla porque é o suficientemente sinxela para ver os diferentes elementos que compoñen Canva e como modificalos. Vale, aquí temos tres elementos, que un é o fondo, que cando o seleccionamos xa aparece aquí a cor de fondo. Podemos bloquear a páxina inteira, duplicala e añadir unha páxina. Isto é un deseño dunha soa páxina. Para añadir unha páxina, damos aquí, engade unha páxina en blanco co fondo verde, porque este ten o fondo verde, que é este primer icono, cor de fondo. Se cambiamos aquí o icono, xa ven a plantilla cunhas cores predefinidas, que son o que chama colores del documento. Podemos engadir cores desta paleta que nos aparece debaixo. Podemos incluso cambiar todas as cores. Por exemplo, este verde da plantilla, podemos cambiar todas as cores. Ese nos cambia todas as cores que hai. Sempre funciona igual, cambiar en todo. Se detecta que temos unha cor igual a outra, xa vai editando todos para non ter que facelo a man. Por exemplo, vamos a nosa cor corporativa, que non está nesta paleta, engadiríase no primeiro icono, engadir unha nova cor. Aquí podemos utilizar, se queremos, o selector RGB, aquí seleccionando a cor e aquí o tono, para facer unha aproximación de cor, cando non temos unha cor corporativa, ou engadir aquí a cor hexadecimal, é dicir, son cores web. Normalmente, se vos fan un manual de identidade corporativa, vamos dar unha folla na que recolla as cores, que é isto de aquí. Por exemplo, o manual da Xunta de Galicia ten un apartado, porque este é un manual que é público, que o podedes atopar en Google, que está publicado. Ten unha sección na página 38 que é de cores corporativas. Vamos aquí á página 38 e xa nos di a cor principal, que sería esta. Este código, que é un código extraño, o código este co asterisco diante, son códigos de cor para web, que é o que utiliza Canva. Podemos copiar este código e pegar aquí. Esa nos colle exactamente a cor que elixiu o diseñador para nos no nos manual.
ou seleccionar, como decía, un aquí que queiramos. É mellor non intentar sacar a cor de ollo, a ollo, digamos, por exemplo, ese azul Xunta de Galicia, non o vou, saber, intentar sacalo así é bastante complicado, porque segundo a pantalla vamos a ver a cor dunha maneira moi diferente. Eu estou vendo esta cor ahora mesmo, un azul bastante celeste, pero igual outra xente noutra pantalla está vendo un azul bastante oscuro. Non nos podemos fiar do que vemos na nosa pantalla. Por eso é moi importante seguir os manuais corporativos e sobre todo as cores, porque son cores que están calibradas por expertos que se van a ver ben na maior tipo de pantallas diferentes e en diferentes medios. Os modos de cor, ¿no? CMYK para impresión, RGB para pantallas, este para web, Pantone para impresión e RAL tamén para pintura. Neste caso, se collemos esta cor do noso manual, sempre se vai a ver ben o máis aproximado posible en calquera pantalla e soporte. Hai unha regla en deseño, de deseño básico, que é accesibilidade, é dicir, o deseño web ten que ser accesible para a maior parte do público posible. Neste caso, como exemplo práctico, vemos que se o fondo é dunha cor azul, o texto que estamos intentando comunicar, a frase está nun negro ou azul oscuro. Non o podemos diferenciar ben. Pero esa falta de contraste o que fai é que se perda lesibilidade no texto e se perda a mensaxe que queremos transmitir. Pode haber xente con problemas de visión, que se cambiamos o texto, que se cambia aquí, en color del texto, a unha cor de contraste, é dicir, se é un azul oscuro, a cor de contraste pode ser o blanco, se hai un cor suserido aquí. Cambiando o texto a blanco, a nosa mensaxe resalta máis e mellor. É unha maneira de que o noso diseño sexa accesible a todo o mundo. Esa é unha das primeiras reglas. A cor, o contraste das cores debería ser sempre o suficientemente alto para que todos podamos vela. Nas plantillas de Canva hai algunhas que parece que esta regla non a cumplen. Por exemplo, esta de aquí, da esquerda, parece que o contraste non está moi conseguido, pero na maioría sí que cumplen esa función. Só que podemos xogar un pouco co contraste para que non sexa todo tan corporativo, tan institucional, ¿no? Por exemplo, se queremos facer algo con un pouco de outro estilo, aquí temos as cores suseridas, podemos poñer o violeta de fondo e o texto, por exemplo, en morado. Non ten tanto contraste como outras cores, pero tamén se comunica outra cousa. É dicir, os problemas de visión igual non están tan relacionados coa xente nova, non? Igual este tipo de contrastes de cores soese ver para anuncios adicados ou dirixidos a un público máis novo. Despois hai outros paletas de colores que nos suxire Canva. Por exemplo, se elegimos o violeta, se vamos ao contrario, que son as cores complementarias que chaman, que sería o laranxa, tamén vai haber moito contraste. Vamos a pararnos un pouco nesta primeira parte falando de cores con dúas ferramentas que son moi interesantes e son online gratuitas que podemos ver. Unha é esta, Adobe Color, entrase Adobe Color, roda de colores e generador de paletas. Adobe Color ten non fai falta registrarse nin facer ningún tipo de conta para utilizar a ferramenta. Ten este tipo de selector que podemos personalizar coas nosas cores. Por exemplo, en Canva, se teño
este core de fondo, puedo ir aquí a Adobe Color, copiar o código. Que sería o 5E, un 7E. Aquí en Adobe Color. Esa nos cambia a paleta a diferentes modalidades, ¿no? Tenemos aquí en la parte de la izquierda cores análogos, monocromático, es decir, tonos de misma core, tríada de cores, es decir, de cores complementarios, cores complementarios, que, es decir, aquí visualmente está muy bien, porque na roda xa podemos ver como funciona un pouco as cores, é dicir, cores análogos, os que están máis preto da nosa cor. Son cores que sempre van a combinar ben. Cores monocromáticos son diferentes tonos dentro do mesmo color, están na mesma liña. A tríada de color de cores son cores que están facendo este triángulo. Complementarios na roda oposto, é dicir, a cor complementaria deste violeta que este amarelo sempre vai a funcionar ben. Se copiamos esta cor aquí, podemos levala a Canva e poñer o noso texto nesa cor complementaria que vai a funcionar perfectamente, porque esa Adobe Color coa roda xa nos indica cal é a cor complementaria do noso. Despois temos a separación complementaria, é dicir, do medio fai aí dúas cores, unha doble, fai diferentes paletas utilizando diferentes reglas, ¿no? Reglas de armonía que chaman. Utilizando ferramentas como esta, podemos atopar paletas cando só temos unha cor corporativa, para ver cores que son pues, análogas, complementarias, que sempre van a funcionar. Tamén podemos personalizarlo un pouco, movendo a roda, que nos vai a atopar diferentes cores complementarios neste caso, que sempre van a combinar entre sí. Ou cores monocromáticas da mesma cor para ver diferentes tonos. Estas son cores que podemos copiar e levar a Canva. Despois, Adobe Color ten outro tipo de ferramentas que como de explorar, que podemos ver cores que están en tendencia ahora mesmo, basadas en diferentes diseños. Por exemplo, neste coche podemos ver de donde extraíron estas cores desta imaxe, e son estas cores. Isto é unha biblioteca de inspiración, va a haber diferentes cores e paletas. Tamén ten un buscador, por exemplo, podemos utilizar o buscador para ver, por exemplo, tonos de color que nos recorden a verano, por exemplo. E vai facer unha búsqueda de deseños que o etiqueta por inteligencia artificial como verano, fotos de playa, fotos de xente nunha piscina, fotos de mar, fotos de vacación, fotos de verán en xeral, e xa nos extrae diferentes paletas ou diferentes cores dunha imaxe que xa nos lembra a unha temática en concreto. Esta sería a opción de explorar. Depois temos as tendencias, que son deseños que están categorizados en diferentes ámbitos, de proxectos reais, é dicir, vai collendo Adobe de Behance, da súa rede social de proxectos, extraendo cores, e podemos ver aquí diferentes paletas do que vai estando de moda. Isto é un pouco máis para diseñadores, ¿no? Este tipo de elementos é máis doado a pestaña de explorar para ver paletas segundo os nosos propios criterios. E depois, en bibliotecas, son bibliotecas que temos nos compartidas ou descargadas, ¿no? De diferentes cores, plantillas que descargamos.
Neste caso teño 3 paletas aquí guardadas. Pero isto, a opción de explorar é moi útil cando estamos un pouco faltos de inspiración para combinar cores, por exemplo, sempre temos aquí como opcións que podemos utilizar. Por exemplo, estes tonos de verdes con naranxas. Como se fai isto? Aquí en riba da cor esta, por exemplo, gústame este naranxa, copiado, simplemente facendo clic encima da cor, xa o copio, e xa podo ir aquí en Canva e pegalo. Vemos que ahora o amarelo non fai contraste ningún co fondo, así que podemos ir aquí e ver que cor faría contraste co naranxa, o complementario que está aquí, é dicir, o verde máis escuro. Así que vamos cambiando o texto. O que vamos extraendo de Adobe Color. Isto está moi ben porque xa non temos que andar pelexando un pouco co selector de cores, buscando cores que se parezan, ¿no? Porque se estamos aquí pelexando con este selector, vamos a acabar en tonos diferentes. Isto un pouco parecido a cando vemos nunha paleta de pintura, comezamos a mezclar cores, pigmento, e se non controlamos as diferentes cantidades de pintura, acaba converténdose todo nunha cor escura, nun marrón, porque é moi doado pasarse cunha cor, ¿no? Con isto pasa o mesmo. Non sabemos exactamente onde está o contraste que queda ben, nunca queda ben. Por iso, este tipo de ferramentas como Adobe Color axúdanos a buscar cores que sempre funcionen. Esta é igual a máis completa, Adobe Color. A ferramenta gratuita de Adobe. Hai outra que é bastante curiosa, que é colors.co. Colors.co. É un generador de paletas que sempre vai a funcionar da seguinte maneira. Aquí ten dous botóns. Podes explorar os trends, é dicir, as tendencias, o que está a xente usando agora mesmo, que funciona como Adobe Color, cun montón de paletas e con códigos. E ten a parte máis divertida, que é o generador de paletas. Cando lle damos a generar, vai nos aparecer este elemento. Cal é aquí a gracia? Coa barra espaciadora do noso teclado, vamos a ir cambiando, hai diferentes paletas que nos van saindo. E cando nos gusta algunha, pois xa temos aquí o código. Por exemplo, estou buscando algo que teña que teña pouco contraste entre elementos. Esta, por exemplo. Vale, pois este gústame como cor de fondo. Fago clic aquí e podo copialo, ou teño aquí un botón de copiar. Vou aquí a Canva e o mesmo, selecciono un color, pego, aquí en color e esta cor como cor de contraste. Copiar, e aquí cambiamos a cor do texto e pegar. En o resto de elementos podemos facer o mesmo. Por exemplo, este cadrado é unha imaxen que está agrupada en dous elementos, como podemos ver aquí. Para cambiarlo, se nos di aquí que hai dous elementos. Podese cambiar co selector, pero así perderíamos se poñemos a mesma cor de fondo co cor do elemento, non se vería. Vamos a colocar este elemento e cambiar a todo o que teña ese mesma cor. Se erramos en algún paso, podemos
desfacer sin ningún problema. Para seleccionar diferentes elementos podemos hacer zoom para que sexa máis sinxelo editar os elementos. Vamos utilizando estas cores que quedan por aquí como cor do documento. O zoom é aquí na parte de abaixo. Ou coa tecla control do teclado e a roda do rato. Ahora temos outro deseño con este xenerador de cores como é Colors, que é bastante curioso. Podemos seguir aquí todo o día facendo paletas de cores que sempre van a funcionar, porque sempre nos vai a ofrecer unha cor de contraste, unha cor de fondo, diferentes paletas. Está moi ben. E despois se queremos facer un tipo de fondo un pouco máis fantasioso, temos dúas opcións, que é engadir fotografías ou un degradado. Para facer un degradado, é basicamente isto de aquí. Este tipo de composicións, aquí en Canva, no fondo, por defecto non podemos facer degradados. Os degradados hai que engadilos como imaxe. Canva ten aquí diferentes elementos, iconos, que precisamente ten unha opción deseño, é onde estamos agora deseñando con diferentes plantillas, estilos, elementos, en donde podemos buscar elementos que engadir ao noso deseño. Por exemplo, queremos buscar un degradado para o fondo. Degradado ton verde. Xa nos vai a buscar elementos gráficos con degradados. Porque non podemos engadir un degradado co propio Canva, senón que hai que engadilo como imaxe. Aquí hai diferentes, por exemplo, en fotografía hai un montón de degradados, ¿no? A opción sería collelo, esa sin cada aquí. E aquí o podemos cambiar de tamaño, xa temos un fondo con degradado. Para enviálo ao fondo, porque ahora está no elemento que temos seleccionado, é onde se coloca. Se temos seleccionado este elemento, vaise colocar xusto debaixo do elemento que teñamos seleccionado. Para enviálo ao fondo é a posición atrás. Hai que mandalo atrás ou adelante ou atrás, que é mandalo ao fondo directamente. E a posición na páxina, centro, arriba, esquerda, dereita, e podemos movelo pola páxina. Aquí o contraste, como veredes, é reducido sempre nos mesmos conceptos de contraste dos elementos, porque é unha das regras basiquísimas do deseño que vai facer que os vosos deseños gañen moito se utilizades un bo contraste. Se aquí utilizo o blanco, é un bo contraste, non de todo bo, pero pode ser un bo contraste. Sería incluso mellor un contraste escuro, ¿no? Por exemplo, cando engadimos unha foto, xa vai a sacar cores da foto que metamos no deseño, vai a sacar diferentes cores que se vemos que non é o suficientemente oscura, podemos editala nos por riba. Se damos a máis documentos e temos a cor seleccionado, vai aparecer aquí. Podemos mover isto a un ton máis oscuro para gañar contraste. Vale, ahora vemos que con este elemento de fondo este cargado non sobra, pois aquí podemos eliminarlo, simplemente. Eso nos quedaríamos co fondo. Este tamén nos sobraría. E vamos a quedarnos con este elemento. Este elemento ten pouco contraste, pero en este caso, para que non entre en conflicto de contraste co texto, o que podemos facer é poñerlle nunha cor que sexa complementaria. Se é un verde oscuro, a cor complementaria do verde é o vermello. Pero ao ser tan oscuro hai que facer unha cor complementaria, é dicir, visto así, o verde
a cor complementaria é o vermello, pero un verde escuro sería un rosa, por exemplo. É dicir, non blanco puro, pero sí sería algo por este estilo, algo estilo rosa. E aquí vamos editando estes elementos coa cor que vamos seleccionando. O sea, temos aquí o contraste adecuado cun fondo e cunha forma, con diferentes colores que se diferen entre sí pola cor de contraste, porque a cor complementaria. Este fondo de degradado, se non nos gusta e queremos editar o noso propio fondo, hai unha maneira moi guai de facelo, que con, por exemplo, este tipo de editores. Mesh Gradient, por exemplo, que nos permite engadir diferentes cores e puntos. Temos, por exemplo, esta cor, ten este tipo de selector. Vamos a facelo como estábamos utilizando en Canva, con tonos de verde. Este editor é un pouco máis rústico, por así decirlo, é o predeterminado de Windows que o de Canva, por iso estaría ben utilizar cores hexadecimais. En este tipo de editores vamos a poñer aquí os nosos tonos diferentes, por exemplo, tonos de verdes por aquí, este verde oscuro, outro verde por aquí, este igual é demasiado claro, ten que ver con un contraste, temos este verde. Ahora vamos a meterlle este rosa para facer máis contraste. É unha cor clariña para facer contraste. Aquí vamos a utilizar diferentes elementos para facer o noso degradado, que movendo estes puntos na dereita podemos ver como vai quedando. Se queremos que sexa máis blanco, por un lado, só hai que mover os puntos. Ao principio é un pouco complicado o de moverse con este tipo de ferramentas, pero é como un experimento, para que vexades que hai moitas maneiras de facer degradados. Outra maneira de buscar un degradado que nos guste é utilizando fotos en páxinas. É dicir, aquí temos en Canva diferentes degradados, ¿no? Se buscamos degradado verde, pero ten un número limitado. O que podemos facer é buscar en repositorios online de fotografías, como pode ser Pexels ou Unsplash, fotografías de degradados. En Pexels está máis pensado para fotografías de stock con moita calidade, é dicir, son fotografías moi coidadas de diferentes temáticas. En Pexels igual é máis complicado atopar unha foto concreta, porque hai fotos de moita calidade que podemos utilizar como recurso. A outra que vamos a ver é Unsplash, unsplash.com, que hai diferentes temáticas aquí, que é un buscador que podemos poñer, por exemplo, degradado azul. Esa busca en diferentes repositorios de artistas fotografías de degradados. Estas fotografías pódense utilizar libremente. Por exemplo, se nos gusta este tipo de degradado ou este tipo, vamos a facer clic nunha delas e hai un botón de descarga gratis. Podemos incluso adaptar o tamaño original ou pequeno. Como estamos falando de post para redes sociales, o tamaño este sae igual un pouco pequeno, porque 640 píxeles de ancho igual se nos queda pequeno, ou cando o vayamos a ampliar vaise a
a pixelar. Vamos a ver o ejemplo. Si eliminamos a foto, podemos insertar imágenes aquí en subidos, subir archivos. Vamos a carpeta donde se descargó la imagen. Esa se sube aquí. Ahora podemos utilizar esta imagen que acabamos de subir. No nos enseñó. Una imagen de Unsplash podemos utilizar en Canva sin ningún problema. O que vos dicía do tamaño da fotografía era que este é o tamaño original. E canto máis grande o fagamos, máis calidade vai a perder, porque isto está optimizado para Instagram, recordade. É dicir, son 1080 píxeles de ancho. Isto ten 600 píxeles. A imagen original que xa nos puso aquí Unsplash, o tamaño 640 por 1317. Se ven de alto, sí que dá a dimensión, de ancho non, pero bueno, ao ser un degradado apenas se nota a diferencia. Podemos utilizarla perfectamente e xa podemos utilizarla aquí como queiramos. Isto funciona con calquera foto de Unsplash. Por exemplo, este que ten máis fantasía, podemos descargalo. Algúnas como esta fai falta entrar e facer unha conta en Unsplash Plus, pero só é facer unha conta gratuita, pero a maioría son gratuitas de utilizar. Por exemplo, este degradado de montañas podemos utilizar o tamaño mediano neste caso, porque como ten fotografía é mellor o canto máis grande mellor, pero sen pasarnos, porque recordade que Instagram son 1080 píxeles e temos 5 GB de espacio en Canva. Isto conta para o espacio en Canva que estamos utilizando as imaxes que subimos. Se subimos imaxes moi pesadas, isto vai a repercutir no noso espacio. Ahora vamos a editar esta imagen para poñela como fondo e xa temos un fondo con foto. Neste caso tamén podemos utilizar outras fotografías. Se vemos que o deseño que está evolucionando do que partimos nunha plantilla moi básica, como está evolucionando este deseño, non? É dicir, ahora xa temos unha fotografía de fondo dunhas montañas, cando comezamos cun degradado de cor. Isto é un proceso normal na creatividade. Cando vedes que estades pasando dun elemento que dices, así xa me gusta, pero quero seguir facendo probas porque aquí queda. O que podemos facer, hai este botón que é duplicar. Cando temos este tipo de solucións, que dicimos, isto igual xa me gusta, pero quero facer outra variante. En vez de facer outro documento igual, podemos traballar neste mesmo documento, duplicando a páxina e traballando a partir de aquí. Podemos aquí cambiar o fondo mantendo este. Este nos gusta, vamos a facer outro. Vamos a utilizar ahora, por exemplo, unha cor de fondo, perdón, unha fotografía de fondo. Vamos a utilizar, por exemplo, en Pexels, unha fotografía que nos lembre o verán. En Pexels aquí tamén hai bastantes fotografías de tipo verán, vale? Pois vamos a ver unha que nos recorde un pouco verán, e tendo en conta que vamos a colocar texto encima, é dicir, este tipo de fotos son un pouco problemáticas porque ten moito elemento diante. Este tipo de fotografías con moitas cores tamén un pouco problemático porque a área de deseño é bastante acotada. O ideal sería buscar fotografías que teñan menos cores ou teñan un espacio bo para deseñar. Por exemplo, esta sería unha boa foto para utilizar de fondo. As fotografías como tal xa suelen ter un tamaño bastante grande. Podemos utilizar o mediano, original, grande. Por exemplo, vamos a utilizar o tamaño mediano.
a pechar este. Xa se sube aí a nosa foto. E xa nos aparece aí para editar. Como vedes, é facilísimo en Canva editar, cambiar, enviar o fondo atrás. E xa temos unha foto con montañas, unha foto con mar. Vale, aquí vamos a ver outro estilo de diseño. Por exemplo, se non nos gusta esta tipografía, podemos cambiarla. Vamos a ver aquí, ahora vamos a meternos no concepto da tipografía. Outro elemento, aparte da cor, que vemos aquí que hai un bo contraste, entre que este elemento ahora quedou un pouco contrastado. Recordade, para correxilo podemos ir aquí e cambiar a cor pola cor de contraste. E aquí o mesmo, pero ao contrario, ahora vemos que este escuro quedanos un pouco demasiado oscuro. Podemos invertir a orden. Aquí, dentro de esta imaxe, vemos que igual é demasiado unhas cores moi vívidas. Se llegamos a editar a imaxe, podemos asustar un pouco o brillo, o contraste, a saturación, incluso ten filtros que podemos utilizar que nos cambian un pouco a imaxe. Para volver atrás, démosle ao botón de arriba á esquerda. Esta é a original. Hai mockups, hai moitos filtros e diferentes automatizacións para xogar coa fotografía. O que nos interesa ahora é facer que o contraste do fondo non sexa tan alto e a saturación das cores tampouco, para que a nosa mensaxe destaque. E baixarlle un pouco o brillo para que o texto, pouco a pouco, vai aparecendo máis destacado, sen perder a fotografía, pero sí que baixamos un pouco o tono para que se vexa a contraste. Ahora esta, vamos a cambiarlle a tipografía, os dous deseños. Esta vamos a facer un deseño máis clásico, este máis moderno. Esta é unha tipografía moderna, porque, como vedes, é estilo moi xeométrico, ten diferentes elementos que fan moderno, no? Como as mayúsculas, que son moito máis grandes que as minúsculas, ou este punto que é moi grande. Vamos a ver neste, no segundo deseño, un estilo máis clásico de tipografías. As tipografías pódense dividir usualmente en tres tipos de familias. En tipografías con serifa, é dicir, como a Times New Roman, que todo o mundo temos no ordenador. Tipografías sen serifa, que son este estilo, como Arial, por exemplo, e tipografías que se chaman de fantasía. É dicir, ese tipo de tipografías que podemos utilizar en contextos adecuados, ¿no? Como, por exemplo, Comic Sans, é un exemplo clásico de tipografía de fantasía. Para ver diferentes tipografías e estilos, existe unha ferramenta online moi popular que é a de Google, Google Fonts. Se entrades en fonts.google.com, podemos ver todas as tipografías que utiliza Google que ten no seu repositorio, que podemos utilizar e descargar gratuitamente. Por que é importante o falar de Canva? Porque Canva utiliza o repositorio de Google Fonts e a parte de fontes propias. Aquí xa temos un montón de tipografías, as da coroa son de pago, que son as de Google. Por exemplo, Inter. Inter é unha tipografía que está en Google. E aquí podemos ver os diferentes tamaños da tipografía, incluso podemos ver con noso texto como quedaría coa nosa marca o texto. Para buscar unha tipografía en Google é moito máis doado a veces que buscalo aquí no buscador de Canva, porque aparecen todas as tipografías e hai un montón. Google Fonts ten diferentes filtros, vamos a ver aquí ao inicio, para atopar a tipografía que nos interesa.
En categorías, vamos a facer isto un poquinho máis grande. En categorías, o que vos dicía, con serifa, sen serifa, sans serif, sen serifa, displayed handwriting e monospace son as de fantasía, ¿no? que chamo eu. Por exemplo, quero buscar unha tipografía clásica, é dicir, con serifa. Só deixo o de serifa. Como vemos, xa hai este tipo de tipografías que teñen estes remates. O idioma é importante, porque podemos ver aquí, se queremos utilizar un idioma diferente, o español ou inglés, que utiliza caracteres propios. Por exemplo, o xaponés xa nos busca as que teñen textos en xaponés. El número de estilos, se ten diferentes estilos, como bold, itálica, o sea, negrita, cursiva, diferentes tipos de elementos. E aquí, vendo con serifa, aquí podemos cambiarlle o tamaño o texto para vela máis grande. Xa podemos ir buscando unha que nos guste. Por exemplo, hai unha moi popular, que a medida que vades facendo deseños, vos vades quedando con diferentes tipografías, porque son como as clásicas, ¿no? Incluso buscando en Google mellores fontes en Google, xa hai rankings de diferentes tipografías. Unha moi típica para diseños elegantes é Playfair. Playfair Display está pensada para títulos grandes. Cando utilizas en tamaño pequeno, non se lee moi ben, a verdade. Pero en tamaño grande é unha tipografía que funciona moi ben, é moi elegante. Podemos ver se está aquí en Canva, buscando no buscador, Playfair. Vemos que temos tres estilos: display, black ou en mayúscula. Neste caso, para facer un bo contraste, podría ser Playfair Black. Isto é máis contundente, é un diseño como máis serio. Se queremos un diseño igual máis elegante, máis refinado, podemos utilizar esta tipografía. Playfair Display é unha tipografía moi indicada para titulares grandes, como podemos ver. Aquí queda moi ben, incluso o podemos facer máis grande se queremos. Aquí agora temos un pequeniño problema, digamos, de tamaño. Temos moito espacio en blanco ao redor da nosa mensaxe, que é máis evidente aquí. É dicir, o contraste entre elementos en diseño gráfico tamén é de cores, pero tamén de tamaño. A accesibilidade do deseño tamén ten que ver co tamaño dos elementos. Aquí porque estamos vendo unha miniatura en Canva, pero no momento que o vexamos no móvil, en Instagram, este texto igual é moi pequeno. Habería que facer o texto máis grande. E vamos a centralo no noso deseño. Se nos descadra no deseño, vamos a posición e damoslle no medio, no centro. Así quedaría centrado no deseño e cun tamaño acorde. No outro deseño que estamos facendo, tamén sería ideal facelo máis grande, por pura lexibilidade. Este, en vez de facelo en medio, en o centro, que aquí xa nos di que xa está centrado, podemos poñelo no medio, pero un pouco máis arriba. Isto un pouco facendo unha especie de analogía coa formación de fotografía, coa regla dos tercios. Aquí funciona igual. Podemos colocar elementos en diferentes partes do noso deseño para que funcionen mellor. Podemos, por exemplo, aquí temos esta fotografía que utilizamos de fondo. Esta fotografía podemos movela,
cando movemos a fotografía, cando facemos doble clic en riba do elemento da foto, vemos a fotografía inteira. Esa nos indica Canva, cando cambiamos de tamaño, os tercios, onde están os elementos. Para movela, podemos poñelo máis no medio que poidamos, ou, por exemplo, poñer esa liña do horizonte no tercio de abaixo, e máis ou menos centrar a foto. Agora xa temos este elemento centrado no tercio de abaixo, e isto vamos a centralo, que temos aquí unhas guías inteligentes que aparecen no medio, cando aí está centrado. No medio igual, aquí isto é o centro. Ou se nos descadra, estamos posición, medio, centro. E vamos a poñelo no medio da parte superior. Este sería un estilo de deseño ben construído, coa regla de tercios. Vemos incluso que podemos facelo algo máis grande de tamaño, e para volverlo a poñer no medio, vamos, no medio e centro. E a partir de aquí xa construímos e xa vemos como vai quedando. E xa temos, con esas dúas reglas, que sería a cor e o contraste que fai as cores no deseño e o tamaño do texto. Xa temos dúas publicacións diferentes para redes sociais. Se queremos facer outra edición, outro deseño basándonos en outro, pois podemos volver a duplicar o elemento ou engadir unha página nova, que xa nos vai a coller o tamaño predefinido, é dicir, o post de Instagram original da plantilla que utilizamos. O tamaño da plantilla non varía. Podemos cambiarlo nos a man, aquí en redimensionar, pero vemos que é unha opción premium. Habería que facer unha creación dende cero co tamaño que digamos nós. Vamos a ver agora en elementos. Se queremos facer, por exemplo, este deseño, vamos a duplicalo, pero quero meter máis elementos, ¿no? Por exemplo, vamos a eliminar este elemento, esta flecha, vamos a centrar o noso texto e vamos a buscarlle un marco a esta foto, como tiñamos antes originalmente, que queremos recuperarlo, pero non dese estilo, senón outro estilo de marco. Podemos buscar aquí un marco. Aparecen por aquí diferentes siluetas, elementos que podemos utilizar. Vamos a ver en marcos, por exemplo, o que fai a propia palabra marco é engadir o elemento tal cual. O que podemos facer, se vamos a marcos en elementos gráficos, é buscar este tipo de elementos que encaixen con o noso deseño, para engadirlle elementos gráficos ao deseño, para enfatizar a mensaxe, porque así igual perdese un pouco. Utilizar a tipografía tan fina, igual o noso deseño perdese un pouco co fondo. Este deseño con esta fase pode perderse. Podemos enmarcarlo cun elemento que haxa por aquí por Canva, de Canva gratuito neste caso, e ten aquí moitas opcións para facelo. Cando nos guste algún, simplemente hai que facer clic e xa se move a mesa. E podemos movelo así e editalo. Hai un problema con este tipo de elementos e que son imaxes, é dicir, non só podemos editar a imaxe e adaptarnos ao tamaño da imaxe. Este non nos cadra porque é horizontal. Tenemos que buscar un marco cuadrado. E xa nos vai a buscar marcos deste estilo cuadrado, por exemplo, este. Xa podemos
mover e colocar no noso deseño. Despois podemos, algúns elementos que son gráficos, podemos cambiarlle a cor. Por exemplo, aquí vamos a cambiarlle a cor a esta cor blanca. E nosa mensaxe vamos a poñer tamén de cor blanca. Así é unha maneira de enmarcar un elemento gracias aos elementos gráficos de Canva. Hai outra opción que é en subidos, que é buscar elementos dentro de internet que podamos utilizar nos nosos deseños. Hai unha web máis utilizada para este ámbito, probablemente sexa Freepik. Freepik, esta páxina é un buscador de recursos de deseño. Está constantemente en actualización e ten millóns de deseños que podemos utilizar nas nosas plantillas. Por exemplo, queremos buscar un marco cuadrado. Aquí temos máis opcións dentro de Freepik que podemos utilizar. Podemos categorizar por vectores, fotografías, iconos ou arquivos de Photoshop PSD. Neste caso, o que nos interesa a nosotros é ou fotos, que aparecen fotos de marcos cuadrados, literalmente. Isto pode ser utilizado como deseño. Se apoñemos, por exemplo, vamos a descargar esta imagen. Ten un botón aquí de descargar. Vamos a Canva, subimos o arquivo, que é a última imaxe que me descarguei. Súbese a imaxe. Vamos a eliminar a imaxe de fondo esta e poñemos esta imaxe. Esa a envía ao fondo directamente. E aquí podemos eliminar os elementos que nos sobran e agora cambiar este texto a unha cor escura. E agora vemos que a tipografía esta quedase un pouco, digamos, pequena comparado co marco, pero non quere decir que teñamos que buscar un marco novo. Podemos facer o marco máis grande, podemos centrar esta imaxe, mover a tipografía para bloquealo e que non mover a imaxe sen querer. Podemos poñelo aquí no fondo e bloquear. E agora os elementos aparecen así bloqueados. Vamos a desbloquealo. O noso texto vamos a editar a tipografía. Se teñamos Play Fair Display, se queremos manter esa mesma, pero versión black, que se vexa máis no noso deseño, temos a opción de Play Fair Black. Xa temos un estilo moi diferente cun elemento. Simplemente tivemos que ir a Freepik e buscar marco cuadrado en foto. Esa aparece. Freepik está moi especializada en deseño gráfico. Por eso, se buscades fotografías de marcos, os vai aparecer normalmente unha foto onde colocar xusto o vosso deseño, como este estilo, estas son como moitas ferramentas premium, pero hai un montón de recursos gratuitos que podes utilizar como fondos. Este, por exemplo, poñer aquí o vosso deseño, o que fixemos agora aquí. E despois temos en Freepik a opción de vectores. Vectores é un pouco como os elementos de Canva. Se vemos un que nos gusta en Freepik, pero aquí en Canva non está, ou ao revés, aquí pode haber un pro que nos gusta, este é xusto o que necesito para o meu deseño. Pode estar en Freepik. En Freepik pode haber, por exemplo, este estilo, ou este estilo de marcos, ou este. Vamos a ver este estilo de marco, por exemplo. Vamos a descargar o arquivo. Estes arquivos son arquivos comprimidos que veñen en diferentes formatos, en formatos vectoriais. Se estáis familiarizados co deseño, soe vir o JPG, a ver como queda,
un arquivo de AI, de Illustrator ou de EPS. Se controlamos un pouco de programas vectoriais, podemos ver agora, por exemplo, o arquivo de Illustrator ou o .eps que tamén funciona con Illustrator e ver como coller esta imaxe para o noso Canva. Isto funciona con todos os elementos de FreePic que sexan vectores. Pódense editar con programas vectoriais, xa sexan CorelDRAW, Illustrator, Freehand ou PowerPoint incluso. Os arquivos que sexan SVG ou EPS podense abrir con PowerPoint. Neste caso, teño aquí instalado Illustrator e o arquivo que me acabo de descargar. E temos aquí os diferentes marcos, vale? A min interésame, por exemplo, este marco vegetal, vale? Como é un fondo oscuro, o que podo facer aquí directamente en Illustrator é poñelo en cores blancas. A ver como quedaría, bueno, podo velo por aquí. Aquí vemos como é o deseño original, ¿no? Que con fondo e o trazo dunha cor. Vale. Para levar este deseño a Canva, cun programa como Illustrator, isto xa depende o programa. Illustrator ten a opción de exportar recursos. Exportación de recursos, e voume este recurso, que é o fondo, e se me exporta o recurso como tal. Vamos a facelo desta maneira, tal como. Aí teríamos o noso deseño exportado. Agora, en Canva, cando exportamos o noso deseño, isto xa é un pouco avanzado se controlades de programas de vectoriais, pois sería o mesmo, subir un arquivo, que está aquí guardado, súbese, aquí podemos eliminar esta imaxe, queda aquí guardada a imaxe, por se queremos recuperala, queda aquí guardada. E pódese mover aquí, e xa podemos mover. Esta sería a maneira de traer un arquivo de Canva, de FreePic a Canva, a través de programas de edición vectoriales, como neste caso Adobe Illustrator. Canva, FreePic non se queda só en programas de edición de vectores ou de fotografías. Tamén ten outras dúas webs que son moi prácticas. Unha delas é Storyset. Storyset.com o que fai basicamente é xerar ilustracións vectoriais. Hai varios estilos que podemos utilizar, fondos, cores e buscar por elementos. Por exemplo, quero buscar unha ilustración con termo happy de estilo amico, unha cor en concreto, por exemplo, en tons azul oscuro. Vedes como xa vai cambiando as ilustracións para eses tonos. Se me gusta algunha destas ilustracións, é tan sinxelo como facer clic nunha das imaxes. Temos aquí varias opcións, por exemplo, o fondo, que podemos cambiar dependendo da imaxe, nesta non. Podemos cambiar diferentes elementos, se non quero os iconos, se non quero ese elemento,
se só quero este elemento, pois é así. Ou todas as capas que hai, podo ir quitando capas para quedarme só coa que me interesa. Podemos descargar o PNG directamente ou o SVG para editalo en Illustrator, no programa vectorial. En Canva, pois sería o mesmo, subir o arquivo e como é PNG xa vai sen fondo, é dicir, cun fondo transparente. Eso podemos engadir os nosos deseños. Aquí igual nos falta unha cor de fondo, podemos ir como víamos antes, un fondo degradado, por exemplo, un fondo degradado claro, e se temos este que xa nos gusta, podemos utilizarlo. Posición, enviar atrás, xa nos quedaría a nosa ilustración cunha imaxe de fondo e o noso texto. Isto é en Storyset. Non vos preocupedes porque no correo que vos enviemos xa vai ir unha listaxe de todos estes recursos que vimos hoxe que fai cada cousa. Unsplash para fotografías, Google Fonts, porque sei que son un montón de recursos para ver nesta sesión. Pero vamos a mandar unha guía con todos os recursos que se pode atopar en cada un. E despois, dentro do ecosistema de FreePik tamén teñen Flat Icon, que é un repositorio de iconos, como ben di o nome. Temos, por exemplo, eses iconos, por exemplo, se queremos facer un post que sexa de rebaixas e queremos poñer o noso nome, por exemplo, aquí temos a opción de texto, temos, por exemplo, títulos, subtítulos, diferentes tipos de texto que podemos utilizar, que podemos editar. Estes textos son editables. Estes elementos de texto que hai aquí no repositorio de Canva xa son editables. O problema é, pois, o do Pro. Se tedes a versión Pro, podes utilizar todos. Con esta versión podemos buscar un que teña un estilo que nos, por exemplo, este de ventas. Podemos eliminar ese texto, buscamos algún destas composicións que nos interesen, por exemplo, este. Pódese editar, este podemos facelo máis grande, aquí podemos poñer o noso contacto ou iconos de redes sociais. En Flat Icon, por exemplo, un icono de Instagram. Aquí en Canva tamén temos en elementos diferentes iconos, ¿no? Por exemplo, icono Instagram. Esa nos aparecen diferentes iconos para utilizar. Flat Icon aí donde non chega Canva, porque ten un Pro, podemos utilizar esta plataforma porque ten moitos máis iconos e diferentes iconos para descargarnos, moitos estilos diferentes que podemos descargarnos en PNG ou en SVG. O SVG é da versión premium, pero para vos a versión en PNG xa é suficiente, porque son PNGs transparentes, que é un pouco isto. Aquí, por exemplo, engadir iconos, engadimos o de Instagram. Temos tamén aquí este de recomendacións máxicas, é dicir, como vemos que utilizaches este icono, a xente se utilizar tamén estes outros, Facebook e Twitter.
poñemos todos os elementos no seu tamaño, axudándonos das guías inteligentes de Canva. Podemos alinear os elementos espaciar uniformemente, horizontalmente, por exemplo. Así se van todos con mesmo tamaño. E agora queremos, para diferencialo, poñer isto noutro cor. Vamos a editar a imaxe. Vamos a poñelo, por exemplo, en cor azul. Esta será unha maneira de utilizar o elemento texto dentro dos nosos deseños, que sería, pois, simplemente buscando, engadindo e editando. É unha maneira moi rápida de facer deseños coa ferramenta de texto. Despois, en proxectos, temos os deseños que vamos facendo por se queremos recuperar unha copia e os elementos que vamos utilizando nos nosos proxectos. En aplicacións, pois aí hai diferentes aplicacións que van engadindo, como as imaxes de Google Drive ou engadir un código de Google, diferentes aplicacións de servizos, pero isto sería o básico de Canva. Para que serve? Para facer diferentes publicacións neste rato que botamos, nesta hora e media. Xa fixemos 4 posts diferentes para Instagram en base, recordade, a unha plantilla que leximos en parte de post de historias de Instagram, que, se non lembro mal, era esta de aquí. É dicir, partimos desta, que era a máis sinxela a priori, a que parecía que non tiña moito futuro, ¿no? Porque só tiña un elemento texto e fondo, pero editando e buscando recursos nas páxinas adecuadas, podemos ir en base a esa plantilla, ir editando, buscando e atopando o noso propio estilo. Despois, en Canva, cando xa dicimos, vale, o noso proxecto está rematado, temos o botón de compartir. O botón de compartir é igual o dos máis importantes de Canva, ¿no? Porque aquí vamos a sacar os nosos deseños para poder publicalo. Na versión premium xa ten o de programar publicacións. É dicir, se xa estamos facendo publicacións para Instagram, podemos programar as publicacións nas redes, como veis aquí, cun calendario. É unha opción super práctica. Se usades Canva de maneira moi intensiva para redes sociais. Podemos compartir este enlace para que alguén poida, se ten unha conta de Canva, editar este deseño. E aquí podemos compartir en redes sociais directamente, ou o máis habitual, que é descargar e imprimir el diseño. En descargar temos os tipos de arquivo. SVG é o único que é premium, pero se queremos reeditar o deseño en programas vectoriais ou para web. O tamaño, o formato estándar en redes sociais é o .png, a segunda opción. O PNG é o ideal, xa pon aquí, para imágenes complejas e ilustracións. Aquí se chama imágenes complejas, pois é un pouco o que fixemos aquí. Fotos misturado con textos, con diferentes cores, para que non se perda información nin do texto nin da imaxe. O formato ideal é o PNG. O JPG é ideal para fotografía, porque comprime a imaxe, non se perde esa información de texto, pero só para fotografía. PNG sería o ideal. PDF estándar está moi ben para documentos. PDF para impresión, pois, como digo a palabra, xa nos fai un arquivo en CMYK para poder imprimir e descargar. Depois temos GIFs animados e os vídeos.
O vídeo é cando temos diferentes páxinas, podemos facer aquí en Instagram habría dúas opcións. Por exemplo, o vídeo en MP4 pode ser un vídeo pues, con todas as páxinas que vai pasando como publicacións, como por exemplo unha publicidade que vai pasando durante uns 15 segundos as diapositivas que fixemos, as páxinas. O podemos descargar en PNG. O tamaño non o podemos cambiar porque é o que ven predefinido. Podemos seleccionar só unha das páxinas. Por exemplo, o deseño que nos gustou foi o segundo. Selecciono só esa páxina. Hecho. E doy a descargar. Esa se me descarga en tamaño 1080 por 1080, que é o formato nativo de Instagram, para poder publicarlo directamente en Instagram. Como é un formato cadrado, tamén podemos utilizarlo en Facebook, en Twitter, en outras redes sociais. A única diferente que ainda segue sen empregar o formato cadrado é LinkedIn. Se queredes adaptar unha publicación a LinkedIn, tedes que facer directamente dende Canva, dende o buscador, unha publicación para LinkedIn. Por exemplo, post para LinkedIn. Xa ten un formato especial, o post de LinkedIn. Tamén se pode utilizar o cadrado, pero LinkedIn fomenta moito a imaxe horizontal. Isto sería un pouco como podemos editar os nosos deseños en Canva, incluso partindo dende cero con plantillas. Os nosos proxectos van quedando aquí guardados. Por exemplo, aquí podemos cambiar o nome. Publicacións marzo 2023. E xa temos aquí as publicacións. Se o mes seguinte queremos repetir o deseño, non queremos partir de cero, podemos duplicar esta plantilla e facer a versión abril 2023, por exemplo, para non perder o anterior e non volver a pasar o traballo de facelo dende cero. E sempre que volvamos a Canva, podemos volver ao noso deseño e deixalo retomalo donde o deixamos, porque Canva, ao ser un programa na nube, está guardando constantemente os nosos progresos nos deseños. Tamén isto é bastante bo, porque aparte da versión de escritorio que vimos hoxe, tamén temos a versión de móvil, a versión de tablets, que comparte a mesma conta. Se usades a mesma conta de Canva nos vosos dispositivos diferentes, vades a poder retomar os deseños en móvil, en tablet, en escritorio, e sempre vai estar sincronizado. Eso está moi ben, por exemplo, se levades os deseños no móvil para enseñaros a un cliente. Non fai falta ir co ordenador. No móvil xa se poden ver, ou nunha tablet, moito máis práctico para levar. Eso é a vantaxe que ten Canva con respecto a programas tradicionais de deseño como Illustrator, que traballa na nube constantemente. Seguramente, programas como Illustrator ou Corel, no futuro pásense tamén na nube. Xa hai partes destes programas que se fan na nube, pero programa 100% nativo de deseño ahora mesmo na nube, deseño gráfico, é Canva. É unha recomendación que fago ir probando diferentes plantillas e diferentes estilos, ver inspiración entre as plantillas para ir atopando o vosso estilo, sen estades dubidando en que ton que estilo lle quero dar á miña empresa, ao meu proxecto. Podedes ir vendo polas diferentes plantillas de Canva, diferentes proxectos, porque dai sempre xorde moita inspiración e moita creatividade a hora de afrontar un proxecto. E como acabamos de ver, podemos partir de unha plantilla super sinxela
e acabar facendo pois, posts máis complexos con diferentes tipografías e diferentes elementos, con 4 cousas. Por miña parte, nada máis do que ven sendo Canva. Estamos agora abertos ás vosas preguntas sobre esta ferramenta. De aquí, moitas gracias pola vosa atención ata agora. Vamos agora con esas preguntas, a ver, para resolver esas dúbidas. Moi ben, moitísimas grazas, Alberto, polo relatorio, tanto por este como por todos os que fixes ao longo deste mes de deseño. Paso agora a trasladar as preguntas. Animo a todo o mundo que nos está seguindo a que nos faga preguntas a través do chat de preguntas e respostas. Preguntamos, Ivana, podense combinar páxinas de documentos diferentes dun terceiro? Refírome, por exemplo, ás opcións que se mencionaron para o diseño de documentos máis que para posts. Vale, sí, en Canva podemos fusionar, por así decirlo, proxectos que temos aquí, porque na pestana de proxectos temos os nosos deseños que vamos facendo. Por exemplo, quero utilizar este deseño, esa se me publica aquí, é dicir, na página 2 engadiúseme este arquivo. Podemos crear, tamén temos en carpetas deseños, como o teñamos estructurado. Por exemplo, aquí quero engadir este, é un deseño que xa tiñamos. Podemos facer aquí diferentes documentos. No caso que comentabas, pois sería tan sinxelo. En inicio, por exemplo, teño un documento este Canva Docs, que é como unha especie de Word online que podemos ir editando en proxectos. Podemos engadir outra páxina cos nosos deseños, pero entendo que a tua dúbida vai por a parte de proxectos, de como engadir diferentes páxinas de outros deseños, ¿no? Que sería esa maneira, coa opción de proxectos. Aquí vemos como todos os nosos proxectos. Podemos, aquí, por exemplo, se temos unha páxina, se non queremos a primeira páxina e queremos a segunda, vai pasando, facemos clic, aplicar 6 páxinas, insertar todo o deseño, ou uso esta páxina, por exemplo. Eso nos engade unha das páxinas. Funciona igual con calquera documento de Canva. É unha boa opción a hora de combinar diferentes deseños que temos como particionados, ou se temos un equipo que cada un traballa nunha parte dun proxecto. Moitas gracias pola tua dúbida. Moitísimas grazas, Alberto, por respondela e por posto, Ivana, por trasladarnos esta pregunta. Según nos vota a través do chat de preguntas e respostas, nos comentan: el diseño que ya realicé, ¿puedo adaptarlo a los diferentes formatos de imagen de Instagram, feed, destacadas, stories? A hora de editar un deseño que xa temos feito, é unha das limitacións que ten Canva sen ser a versión premium. Vamos a facer aquí a comprobación, que era o que vos comentaba de redimensionar. Redimensionar, antiguamente, era unha versión, era gratuito, pero aquí é donde se cambiaría o tamaño personalizado. Podemos personalizar o tamaño aquí a diferentes formatos. Por exemplo, Instagram Stories sería o alto sería 1920 e o ancho 1080. Claro, dime que ten que estar
Pero gratis 30 días. Isto tamén é unha das cousas que ten Canva, que dache 30 días para probar se nos gusta ou non o modelo premium. Hai outra maneira de facelo máis laboriosa, que sería, bueno, non moito máis, pero requiere pois crear un proxecto novo. Vamos a facer para redes sociais, para Instagram, unha historia, que sería unha plantilla en blanco. E con proxectos vamos a engadir a nosa página, esa se adaptaría automáticamente. Isto é un pouco máis laborioso porque hai que facelo unha por unha. Engadir página, engadimos a seguinte. Engadir página, engadimos a seguinte. Esa se adapta o tamaño. E esta non sei ahora mesmo porque está fallando. Parece que está como copiando. Aquí está por enriba. Pero eso sería a maneira, a outra maneira. Se non queres, se non tes o premium ou non queres pagar o premium, pois habría que facelo dende cero. Un arquivo novo en redes sociais, buscar o que queremos facer, por exemplo, a historia de Instagram, e a opción de crear plantilla en blanco. En proxectos, engadir o noso deseño, esa se adaptaría automáticamente. Moitas gracias pola túa pregunta. Muy bien, muchísimas gracias, Alberto. Muchísimas gracias, Alberto. Por o momento non hai ninguna pregunta máis. Acaba de chegar outra. Si quiero usar Canva con fines educativos, ¿vale la pena crear la cuenta educativa? Sí, a ver, a conta educativa de Canva vamos a velo para que todo o mundo sepa de que estamos falando. Tamén está pensado para facer diferentes o sea, é dicir, a conta educativa de Canva, en vez de sugerirte como a conta que fixen eu, post de Instagram, post de Facebook, post de redes sociais, que o que máis se utiliza Canva, vaite a poñer exemplos de informes, asendas, horarios, pósters para clase, presentacións para clase. É dicir, a diferencia de Canva versión educativa é o tipo de recursos que te vai a ofrecer. Tamén temos clases virtuais en Canva, con colaboración en tempo real, para que os alumnos tamén podan editar. E ten outras opcións como comunicación centralizada, outro tipo de recursos enfocados a docentes e a clases. Pero, sobre todo, o que máis vas a aproveitar de Canva Educación son as plantillas enfocadas á clase e á docencia. Moitas gracias pola túa pregunta. Muy bien, continuamos coa cadena de preguntas. Luisa nos dice o seguinte. Tenemos las fotos de nuestro producto, bolsas serigrafiadas, en formato rectangular. ¿Cómo podemos hacer para pasarlas a formato cuadrado sin que se deforme la imagen? Esa é unha dúbida moi normal, e con Canva é tan sinxelo. Por exemplo, quero facer un proxecto novo de formato, é dicir, tedes as fotografías en formato horizontal, e queredes que sexan todas cadradas, non? O máis sinxelo é buscar unha plantilla que sexa cadrada. Por exemplo, unha plantilla de post de Instagram que é 1080 por 1080, que é cadrado, pois valdría. Creamos unha plantilla en blanco, subimos os arquivos que
que queremos recortar. Por exemplo, tiña por aquí esta foto que é unha foto horizontal. Esa pegamos así en Canva, podemos recortala desta maneira. É dicir, sobrepasándonos do límite da mesa de Canva, do post, e movemos a imaxe onde queremos facer o recorte. E vamos engadindo páxinas e engadindo fotografías. E simplemente así sería a maneira de recortar fotografías dunha maneira sinxela e moi rápida en Canva. Despois, para descargala, damoslle a compartir, descargar. E xa temos as fotografías en formato cadrado. Cando temos varias, vai nos abrir un arquivo comprimido coas diferentes fotos ahora en formato cadrado. Esa sería unha maneira moi sinxela con Canva de recortar fotografías para poñelas todas no mesmo formato. Alberto, pois moitísimas grazas. Non temos nenhuma pregunta máis. Si que hai unha de Isabel que nos pregunta se pode volver a ver esta clase. Bueno, en base a múltiples peticiones que tivemos durante todo o ciclo, pois anunciamos que sí que íbamos compartir estas clases para que se poidan ver en diferido, para a xente que non puido estar e que non puido finalizar alguna das jornadas que a poidan revisualizar e non perder ningún detalle. Dinos, Luisa, que se lle deforma a imaxe. Na explicación que fixeches, di que se deforma a imaxe. Non sei se igual se refiere a manter a proporción, igual hai non sei se hai un botón para manter a proporción. Para manter a proporción da imaxe, por exemplo, vamos a utilizar esta outra imaxe. Sempre, aquí é a proporción, digamos, original, que Canva vai nos encaixar no noso diseño, vaya. Para cambiar o tamaño, simplemente tirando dun tirador da esquina, este ou este, vaise a manter a proporción. Se tiramos de arriba ou abaixo, vais a manter a proporción, pero facendo este recorte no propio deseño. Aí é cando se deforma. É dicir, simplemente tirando dun lado e do outro, así mantemos sempre a proporción da nosa imaxe. Muy bien. Vale, coméntanos. La bolsa está sobre un fondo y hay que expandir el fondo. Entiendo que ella quiere expandir el fondo. Mantendo a fotografía da bolsa no seu tamaño. Coido que sí. Expandir, aí nos di, expandir o fondo. Mantendo a bolsa. Sí. Claro, esa é unha cousa un pouco máis complexa porque é un pouco o caso do marco. É dicir, aquí temos este marco que cando facemos a foto máis grande, o marco faise máis grande. Como podemos cambiar isto un pouco? Non hai unha solución fácil. É dicir, eso xa sería entrar en Photoshop, entrar en diferentes programas de edición máis complexos de fotografía. Hai unha opción que queda moi ben en Instagram, por exemplo, que é poñer unha foto sobre outra foto. É dicir, temos este fondo expandido. Alberto, non estamos vendo a pantalla. Perdón. Non te preocupes. Perdón. Agora sí. Dicía que o exemplo é o de a foto do marco este. Se movo a foto, o marco móvese. Se quero manter o marco co seu formato original, unha maneira de facelo dunha maneira moi creativa e que queda moi ben, se queremos manter o tamaño do marco, é volver a poñer a foto enriba, superpoñer a foto enriba dunha foto. Esta pode ser unha maneira que queda bastante ben, ou podemos combinar diferentes fotografías. Por exemplo,
quero poñer esta fotografía de fondo e quero poñer outra por riba. Sería unha maneira de manter a proporción do produto facendo como unha composición con diferentes fotografías sen entrar en programas de edición máis complexos. Esta sería unha boa alternativa. Moi ben, perfecto, Alberto, moitas grazas. Non temos ninguna pregunta máis. Quero trasladarche os parabéns e o agradecemento de todas as persoas que nos seguiron e, por suposto, a nivel do Centro Ballastec tamén o agradecemento de que estiveras connosco nestas formacións. Nada máis, sí que pois este anuncio de que imos pasar a grabacións das sesións para que podades revisionalas, mandarémolas nos vindeiros días cando as procesemos, así como tamén a enquisa de satisfacción. Moitísimas grazas a todas as persoas que nos seguiron ao longo destas sesións. Vémonos na seguinte sesión do Ballastec. Alberto, grazas. Moitas grazas a todos pola vosa asistencia nestas sesións, foi todo un placer e anímovos a seguir traballando coas ferramentas que vimos, tanto fotografía, vídeo, presentacións, WordPress, deseño gráfico. Espero ver os vosos deseños por internet adiante. Un placer e vémonos no próximo ciclo de charlas noutra ocasión. Moi boa tarde a todos.